Bueno, desde Pontareas en Común consideramos fundamental traer unha moción de apoio ao povo palestino, e como noutros temas é importante, bueno, recollerse a historia e facer un percorrido o que nos trae hoxe aquí. Os terreos de Palestina primeiro estiveron en mans do Imperio Otomano e despois da Primeira Guerra Mundial se decidiu separalos, e dar mitad do territorio palestino a Israel e outra mitade ao Estado de Palestina, deixando a Cisjordania nunha situación de incertidumbre ou de moderación media. En 1967, a Guerra dos 6 días fixo que Israel ocupase o territorio de Palestina e comezase a escalada da violencia. Desde o 1967 a día de hoxe, milleiros de palestinos e de palestinas foron asesinados e asesinadas polo goberno do Estado israelí, polo exército israelí. O pasado 7 de outubro comezou unha escalada da violencia en terreos de Palestina que nos trouxo a día de hoxe a 8.300 asesinados, dos cales a metade son crianzas. O territorio de Gaza, que é o máis afectado, converteuse dende hai moito tempo nunha enorme cadea ao aire libre na que viven apiñados e apiñadas 2,4 millóns de palestinos e de palestinas sin acceso ás mínimas condicións e servizos que permiten unha vida digna, por decisión e responsabilidade única e exclusiva do Estado israelí, que impuxo un bloqueo por terra, mar e aire sobre a franxa de Gaza desde o ano 2007, xerando unha situación de crise e emerxencia humanitaria. Nós compartimos as declaracións de Antonio Guterres, secretario xeral das Nacións Unidas, que dicía o outro día, e leo textualmente: é importante recoñecer tamén que os ataques de Hamas non veñen da nada. O pobo palestino foi sometido a 56 anos de ocupación asfixiante. Minaron a súa terra constantemente, deixándolle a colonos e ocupando por asentamentos plagados de violencia. A situación do Estado palestino non pode ser allea á nosa realidade. Necesitamos aplicar a nosa solidariedade e mostrar o noso rotundo apoio ás súas xentes que tanto están a sufrir. Pontareas en Común ten claro que hai que actuar localmente e pensar globalmente. E isto non é un conflicto entre uns e outros. Isto non é un conflicto a niveis de igualdade. Isto é unha ocupación, isto é un xenocidio e isto é un apartheid. Esta é a realidade. Podemos mirar hacia outro lado, podemos posicionarnos de lado ou podemos, incluso, como fai a Comunidade de Madrid, posicionarse do lado de Israel. Esta mesma mañá, ou onte, non sei exactamente cando foi a data, o Partido Popular apoiou a proposta de Vox, da ultradereita española, para conceder a medalla de honra a Israel da Comunidade de Madrid. Este pleno municipal apoiou no ano 2016 a campaña BDS, que apoiaba o boicot a Israel por unanimidade. Todas as forzas que hoxe estades aquí representadas votastes a favor no ano 2016. En Madrid se celebra o día 2 de maio, que se celebra unha matanza a franceses. E non hai ningún conflicto por celebrar eses días. Sin embargo, se intenta atacar ao pobo palestino tachándoos de terroristas. O pobo palestino leva sufrindo décadas unha situación inhumana, unha situación que está levando a miles e miles de nenos e de nenas e de persoas adultas a ter que abandonar os seus fogares e que está levando a unha situación de insostibilidade humanitaria. Por decencia, por solidariedade e por compromiso cos povos do mundo, Pontareas en Común propón ao Pleno da Corporación de Pontareas os seguintes acordos. 1. O Pleno do Concello de Pontareas mostra a súa solidariedade e apoio aos palestinos e palestinas que no conxunto de Palestina ou no exilio como consecuencia da guerra de ocupación que leva exercendo o Estado de Israel desde fai 75 anos.
2. O Pleno do Concello de Ponteareas condena firmemente a guerra de ocupación que exerce Israel contra Palestina, así como o asasinato de civis por parte de calquera dos bandos. Exixe o cumprimento das resolucións das Nacións Unidas e o recoñecemento das fronteiras establecidas en 1967, fronteira internacionalmente aceptada. 3. O Pleno do Concello de Ponteareas insta ao Goberno da Xunta de Galiza a enviar axuda humanitaria á poboación palestina na Franxa de Gaza, que está a sufrir a brutal represión israelí e que non conta con acceso aos produtos máis básicos. 4. O Pleno do Concello de Ponteareas insta ao Goberno do Estado español ao recoñecemento do Estado de Palestina con todas as consecuencias. E 5. E último, o Pleno do Concello de Ponteareas insta ao Goberno do Estado español a mediar a nivel internacional para poñer fin á guerra que declarou Israel contra a Franxa de Gaza. Polo momento, nada máis.